Me cago no demo Dungeons. Capítulo 11. Mentres a cámara oculta seguía oculta, a outra pequena cousa que non me deixaba dormir era ter metido o trasno nunha bolsa. E comecei a darlle voltas a buscarlle un fogar, un de verdade. Busquei por toda a rede información sobre trasnos. Atopei pirateados algúns dos estudios de Igor, e a verdade é que me pareceu todo unha solemne trapallada. Non tiñan ni idea do que falaban. O único ao que eu lle daba validez era as traducións dos textos antigos. Era de supoñer que noutros tempos, cando había menos xente no mundo, menos mecánica e menos contaminación, as criaturas do mundo campaban tranquilamente unhas mezcladas cas outras. Claro que tamén podían ser o resultado de algunha seta alucinóxena. Cuns días máis sobre o calendario, a cámara oculta deixou de preocuparme e para manter a alerta a miña paranoia, comecei a sentir que me seguían. Conteillo a Bego e partíase de risa, aínda sabendo todo o que pasara, doulle a risa. Non porque pensara que toleara e comezaba a ver os semáforos como paparazzi, senón porque me cría unha famosa acosada por sair unha vez na televisión. Pero non me enganaba. 3 días despois desa conversa na praza de Lugo, unha muller agarroume polo brazo e tirou de min ata un apartado. «Coñecinte pola televisión. Ti non me coñeces?» preguntou a muller. «Non, desculpe. Todas as famosas dicían que a xente que as vía pola tele pensaba que elas tamén as vían. Eu son a que che levou a neveira», dixo en baixo como avergoñada. «Ah, vale», dixen caendo da burra, sen saber que me ia pedir aquela muller, porque na entonación non lle adivinhei a intención. «Non sei se queres que xa devolva», preguntou. Cando lle dixen que non, respirou aliviada. Díxome que non entendera o do trasno e que de todas maneiras marchara. Así que agora vivían moi tranquilas e a neveira funcionaba de maravilla. Podían mercar peixe, que a que tiñan antes non valía un peso. Nós non queríamos montar tanto escándalo, pero os veciños viñan ver que pasaba e cando vían a festa contábanlle a todos. Logo o fixeron para vir axudar cando unha ten unha necesidade non apuran tanto, dixo. Tamén me contou que os rapaces de enfronte nos gravaran entrando no seu piso. E que a partir dese día non volveran ter problemas, máis que os de pelexarse con algunha xente pola rúa. Que se fora quitarlle o demo que mo agradecía. Non lle dixen nin que sí, nin que non. Non quería dicir algo que poidese ser empregado na miña contra. Bueno, muller, que outra cousa ias facer? Nós que roubar non temos, e nada non nos faltou, dixo cando se despedía. Parecioume que nos miraban. Porque nós non temos xarróns finos nin nada, dixo a vella con retranca. Por que o di? Preguntoulle alguén por algún xarrón caro, ou? Interroguei. Veu ese da televisión, o vello que ten moitos aires, que pensa que ten moita educación, dixo a tipa cravando o personaxe. Que lle deron xarrón de Sargadelos, que dis que tiña o demo dentro. Entrou sen permiso á nosa casa, xa era de tócame roque, entre toda a veciñanza. Non marchou moi contento. Non sabía se chamar a Bego e contarlle que pensaba que Lois lle contara a Igor, que eu lle contara a el que o demo estaba nun xarrón de Sargadelos, ou se quedar cas ganas para evitar que se volvera a rir de min. Oes, que o teu amigo ese da universidade veume preguntar como era o xarrón onde agacháramos o demo, dixo Bego. Toni non me deixou contestarlle. Díxome que non volvera a falar do tema con ninguén, que a ver se íamos ter un desgusto. Fixaches ben. Eu dixenlle o do xarrón porque tiña medo de que me acusasen de roubar un demo, tal como estaban as cousas, dixen. Conteillo da vella na praza e desta vez non riu, incluso foi ela a que suxeriu que algo raro estaba pasando. Que o tal Lois non estaba tan humilde como outro día. No Facebook tiña unhas 5 mensaxes del. O primeiro falando de cousas cotiáns e despois a saco para sustraer información sobre o condenado demo. Pero non lle debiu parecer abondo, que o tiña esperando por min diante da porta cando cheguei á casa. Mira, que os vellos non teñen ningún xarrón de Sargadelos, dixo Lois. Igual non era de Sargadelos, tiña debuxos azuis, respondín. Hai algún motivo polo que me tiñas que mentir sobre onde meteche o demo? Preguntou. Hai algún motivo polo que teñas tanto interese en saber onde está o demo? Preguntei. Lois calou. Claro que había. Eu vou entrando, ti será mellor que marches, dixe. Ainda che debo unha cea, dixo Lois. Non creas que o esquezo, aclareille. Aí tamén mentín, xa o esquecera, foran moitas emocións xuntas,
Eu que levaba unha vida tranquila. Igual non tanto, pero de outro xeito. Telo ti, non si? Preguntou Lois. O que? O xarrón? Non, non trouxen xarrón ningún, dixen. Pero tanto o dixen como o confesei, e tiven sorte de que Lois non estivera atento, porque ao preguntar o que, xa dei a entender que algo tiña. Ou iso me pareciu. Porén, el marchou e a min axudoume a tomar unha decisión sobre o destino definitivo do trasno. Era unha criatura da fraga, pois a fraga. E aínda que no blog do Demo Danjóns dicía que era un trasno do fogar, eu ia ao levar a fraga. Adoeume que era a máis bonita que coñecía, a única realidade. Estivera en Verdes unha vez, pero había demasiados pescadores neuróticos queixándose de que lles enredaba os cebos. No Eume había un mosteiro, museo, así que de abrirse polo monte adiante sempre tería un refuxio. Sabería un trasno atopar o camiño cara a unha casa? Tiña que saber, houve un tempo no que non había casa de Demo Danjóns, quero dicir, seguramente o trasno era máis vello que a casa. Non fun de verán, bueno, sí que fun de verán, pero había tal cantidade de xente que non dei disimulado para meterme por un carreiro e esconxurar a bolsa da compra. Iso, xunto co medo que me daba meterme monte arriba e que me violase un daqueles turistas oxixenados. Remataba outubro e as follas amarelas alfombraban as cunetas da estrada á fraga. Parei no merendeiro que hai despois da primeira ponte, aparquei a carón de outro coche que debía ser dunha parella que camiñaba pola beira do río. Nun primeiro intento fun pola corredoira, creín que sería máis cómodo, menos enlamado, pero asomei o fociño polo monte e non me parecía dabondo para o meu trasno. Aínda así, cheguei ata o remate, subín a costa do mosteiro e dei voltas de redor. Seguía sen convencerme, así que baixei por onde vira subir a parella que chegara canda min. Admito que fun cobarde. O sitio pareceume maravilloso, en canto o paso entre as rochas se foi facendo estreito. Sentei a carón, demasiado preto da auga, tendo en conta o cartel branco de letras vermellas que ameazaba con que o nivel da auga podía subir de improviso. Estrequei a bolsa e limo co enxure en alto 6 veces. Escoitábase monte adiante. E se fora nai, tería aquela mesma sensación cando os fillos marchan da casa, entre tristura e alegría, e unha tenrura, berroume na orella. Unha dúbida saltou no instante. Supoñía, porque así mo explicaran, que o trasno se apegaba a un sitio, e se en realidade se apegaba á persoa que o esconxuraba. A alegría tenra transformouse en pánico. Tanta cerimonia para nada. Ría monte arriba. Tranquiliceime. E ti que ves? Preguntou unha rapaza pequena con pinta de trasna vestida cunhas roupas fantásticas e cunha flor no sombreiro. Non sexas impertinente, Faísca, será unha turista, non ves? Dixo outra pola esquerda sinalando os meus zapatos. Claro, ademais o interesante é saber quen é el, dixo outra máis que apareceu a carón da primeira. Asusteime. Nesa sí que pensei que toleara de vez. Sí, quen é? Revoloteaba a tal Faísca. A que estaba á miña dereita doulle un empurrón e Faísca escorriu chegando á auga. Pinga! Berrou Faísca. Xesta, dalle aí! Quen é? Preguntou Xesta sinalando detrás de min. Mirei e vin o que debía ser o Demo Danjóns. Pero non parecía un demo, tiña a mesma cara de simpático que as trasniñas aquelas, cuns ollos vivos e un sorriso pícaro. A roupa non era tan bonita nin comparación. Sorriu tapando a boca ca man. É o Demo Danjóns, dixen facéndolle un aceno para que se achegase, aínda que non o fixo. Non é un demo, dixo Faísca, é un trasno. Danjóns? Preguntou Xesta como pensando en algo. Eu Indiana Jones. E valo levar outra vez? Preguntou Pinga con voz de pena. Non, trouxeno para deixalo aquí. Pareceme un bo sitio, dixen. Sí! Dixeron as tres a vez. Ensinaríamos xa a aldea, pero non podemos, dixo Faísca. Non podemos, dixo Pinga. Non, dixo Xesta. O Demo Danjóns non se atrevía a vir onda nós, pero tampouco fuxía.